Estamos en el Parque Natural de Corrubedo y, aunque no lo parezca, este es uno de los lugares más afectados por el jabalí. Los niveles de protección sobre la fauna hacen de este punto un aliado de estos animales que traen de cabeza a los vecinos del entorno. Vecinos como los de Teira, muchos ya ni siembran porque el jabalí arrasa con todo. Rosa nos enseña una de las fincas pegadas a su casa. No, xa non se sembrou, tuve erva. E ali embaixo, naquela onde hai os repolos e verduras e todo, fosa todo por aquí. O ano pasado unha leira de cinco ferrados de chan, foise todo. Perderon, todo. Manolo nos guía entre sus fincas cerradas con redes y vallados. A min afectou moitas veces, moitos anos. O ano pasado xa fin eu. Se lle meto a rede por aquí tamén. Destrozo todo canto hai. Nós ainda nos foi, sementamos dúas fincas de segunda vez. Es Carmen, ella acumula pérdidas, pero también nos cuenta cómo cada vez imágenes como esta con el jabalí paseando entre las casas es habitual. Ah, nós aí diante da porta. Eu digo, se temos a porta aberta de noite, entramos á cociña. Mas esa noite habrá un mes sentimos o can e saleu o marido a mirar á porta e iban por esa pista de aí da frente da casa, sete, oito, todos a andar. Han protagonizado protestas para pedir soluciones en una zona donde no se puede cazar, así que la Xunta busca alternativas. Instalar como experiencia piloto, a ver como resulta, unhas gaiolas donde vamos a intentar capturar esos xabaríns sin provocar danos ao resto do ecosistema. No es solo Corrubedo, jabalíes paseando por los pueblos de Ribeira, Sada o Ferrolterra y cultivos como este en Odeza arrasados por tercera vez en solo 15 días. Hai que indemnizar evidentemente os agricultores polos danos, hai que previr na medida do posible os accidentes, pero a clave do plan está en como xestionar a especie. Se conseguimos estabilizar e disminuir sobre todo a población naquelas zonas máis afectadas, os danos consecuentemente serán menores. Con medidas que pasan por autorizar más batidas, incluso fuera de los periodos de caza, y luchar contra el furtivismo. No sentido de que os furtivos sempre procuran cazar animales maiores que son os que guían a manada. Está comprobado científicamente que cando ese animal maior é abatido e ven, digamos, un rapaz, pois provoca moitísimos máis danos. Habrá ayudas, 600.000 euros para paliar daños y 400.000 para sistemas de prevención. También se actuará en las carreteras, instalando captafaros reflectores que desvían la luz de los coches para asustar a los animales e intentar evitar accidentes. Es el plan de lucha contra el jabalí, una plaga para los agricultores.